personaxes. Todos son animais, un deles moi feroz, e todos viven no bosque, cada un na súa casiña, de palla, ramas, ladrillos, e ao remate do conto, un deles sae mal parado. Sabedes que conto é? Aquí chega un novo conto clásico para os nenos de 5 anos. Son un conto clásico e teño unha madrastra. Tamén teño dúas irmáns. Celebran un baile no pazo. Tamén hai unha fada madriña. A cabaza convértese en carroza. Perde un zapatiño de cristal e o príncipe busca a dona do zapatiño. Sabedes que conto é?